experiencia completada, primeira toma de contacto con Santiago, con ese Santiago da infancia, da adolescencia, dos primeiros anos de Tamar. Como foi eses recordos? Pois a min sempre me encanta chegar a esa librería porque lembro moitísimas cousas e, bueno, un sitio, non sei se o pasaches ben. Home, vendo a cara como un rapaz. Mira, estaba ali todo emocionado e dá gusto que conoces, no? Sí, a xente, a cousa de un lugar que vas a un sitio que seguen mantendo o oficio é un... Sí, esa esencia de tan característica de Follas Novas. Pois, de momento, eu teño que darche os parabéns porque 15 minutos, 2 segundos, si queres facer 4 experiencias e vas a 15 minutos cada unha, sería perfecto. Bueno, pois temos tempo para agora un baixar revolución ou algo así, ¿no? Pois, home, da zona nova vimos a zona bella. Temos aí La Flor, que é zona de referencia aquí en Santiago para artistas, bohemios, bueno, que vimos todos ao final aquí a La Flor. Entendo que ti tamén a recordas de como un dos sitios aos que acostumas a vir cando estás aquí, e hoxe con Manuel. Pois sí, ademais estamos na entrada despois da Porta do Camiño, bueno, eu iba a esta rúa, Casas Reais, pasei na mogollón porque eu iba ao Conservatorio de Música que está xusto aquí á dereita, e baixaba sempre por aquí e, bueno, La Flor é un sitio fantástico. Pois deixo vos que tomedes o aperitivo e a ver que pasa aí dentro. Algo pasará. Pois veña, damos ya o tempo. De momento vas moi ben, estupendamente, disfrutade, gozade. Sí, pues Manuel, así tomamos unha ou dúas. Ou tres. Ou tres, ou catro. Ahora... Hola. Ay, qué bonito. Tren, claro. Ay. mira o outro. Hola. Hola, moi buenas. Tamar fixo dous amigos, dous cadeliños que fixo dous amigos ali. Pois trouxenche aquí un pouco por... Como ves, é un sitio... É un sitio, como se di agora, pet friendly. Porque ti tes un can. Exactamente. Leo. Leo, eu teño unha cadela, Petra. E este é un sitio que no que poderían estar... Bueno, que nos vería por aquí. Leo é un canciño que ten 12 anos e significa todo. Todo pasa comigo todo o día. En Santiago hai moitos sitios agora que son, pois eso, que aceptan cans e de repente entrar nun sitio que son parte da clientela, a min dame moita alegría. Claro, porque por aquí a Petra andará como... Sí, está a gustísimo. Que maravilla. Moitos temos que aprender de que se fagan as cousas así. Pásame moito aquí ás veces de chamar e acepta descanso, no, tal, bueno... Que non deixen entrar a un membro da tua familia nun sitio, pois, queiras ou non, teña sentido ou non, polo que sexa, porque alguén lle pode ter medo ou ser alérxico, pois sí que bota para atrás. Pois si hai máis casca... Que fillos ou canenos. Pois nada. Pois salud. Por estas visitas. Por Compostela e porque te empadrones aquí. Xa veremos. Ay, muy bien, muy bien. Muy bien, encantado, señor. Encantado, señor Braulio. Come queixo, Braulio. Ai, chamadelle parvo a Braulio. Podo lle dar un pouquiño? Como sabe que con Tamar e Manuel había premio? A ver la pata. Ah, muy bien, encantado. Ahí va. Por que ti canto levas a Madrid? 30 anos. Empecé a traballar ali e despois ou deixaba a hostelería ou montaba en Montego que era un sitio pequeniño, era como aquí, aquela porta. E desde entón ali. E sempre fixeches con o sea, como cociña galega, como sempre falando de casa. Empezamos cun menú de degustación, con outro tipo. Ahora tendo máis a unha cociña máis clásica. Daquela viña menos que ahora. Ahora... Ves máis, a min pásame eso tamén. Cada vez apetéceme máis estar aquí. Non é vir a vivir aquí, claro, pero cada vez... Pasar máis tempo aquí, sí, eso... Somos anos da máis. Vamos cumplindo anos e entra a morriña. Pero eu fun para un ano, o sea, eu fun co último ano de audiovisual, coa beca, e en principio tiña que volver, tampouco tiña diñeiro para quedar alá. Foime saindo traballo de actor e quedei, pero levo 17 sempre pensando, durante os primeiros 10 anos sempre pensaba que tiña que volver. E agora xa vexo que Madrid sí que é a miña cidade tamén, claro.
Non se pasa que se ven alguén de fora, bueno, de fora, se ven alguén de Galicia, de Madrid, queres que este cerca porque che dá a sensación de que estás na casa. Hombre, bueno, cando ven xente, curioso tamén, cando ven a xente talá, inconscientemente estás nun grupo, a veces, non é mala educación, pero poñémonos a falar en galego ali, Sí, todos. é verdad. E iso, eu creo que forma parte tamén da nosa cultura, da murriña que temos Sí. de falar o galego e de facer cousas. Entrache, bueno, a nostalgia. E este ano que choveu bastante, ainda estábamos máis preto. Pero non é a mesma chuvia dallí que No, daqui. no, en Madrid, quen dicía isto? Nunca me acordo quen escribiu ese titular de... Que me perdonen, que non me acordo do nome, pero en Madrid llueve mal. Estoy clavado, estoy herido, estoy ahogado en un bar. Eu vi a cara, eu coñezo ben, estaba moi a gusto, ilusionado, así que de momento penso que bastante ben. Tomamos ali o vermú de maravilla. E de volver cando veña eu con ou sin tamar. Pois, Noelia, me recibes? Alto e claro, Tamar. Que imos parar a experiencia porque isto empeza a facer efecto, ademais creo que xa quedou enamorado do sitio Manuel, así que se podemos ir comer, se o teñen preparado a mesa, imos ir tirando, vale? Pois sí, vide porque aínda nos temos que ver un momentiño antes de que vos sentedes á mesa. Estupendo. Pois imos falo. Veña. Paramos o tempo. Mañana